O meu caso é o de unha persoa con unha discapacidade do 45% que non pode conducir. O meu posto de traballo é médico de familia e son residente de cuarto ano, fago guardias de urxencias no Hospital do Barbanza e estou chegando todos os días tarde pola miña discapacidade para conducir e non podo consentir eso para min nin para os meus pacientes. Non podemos continuar con esta situación de transporte público a que podemos chamar transporte contra o público. Este é o testemuño dun dos moitos usuarios que denuncia o mal funcionamento do transporte público en Ribeira. Na maioría dos casos aluden a retrasos no horario, autobuses masificados de xente ou mesmo falla de información sobre as rutas. Toda unha serie de problemas dos que ven de facerse eco tamén o Bloque Nacionalista Galego. Os nacionalistas van a realizar unha campaña de recollida de sinaturas co fin de instar á Xunta e tamén ao Concello a solucionar todas estas deficiencias que están a supoñer enormes prexuizos para os veciños. O Bloque Nacionalista Galego en Ribeira vai a iniciar hoxe unha recollida de sinaturas para trasladar todas estas queixas ao Concello de Ribeira e tamén á Consellería de Mobilidade e de Infraestructuras para que tome cartas no asunto e lle exixa a Monbus que cumpra coas condicións do contrato. Tamén lle imos exixir ao Concello de Ribeira que se mova para mellorar un transporte público deficiente e que está presentando moitas problemáticas para os veciños e veciñas de Ribeira. Aínda así, dende o BNG apuntan a que non é un problema exclusivo de Ribeira, senón que o mal funcionamento do transporte público se estende tamén ao resto da comarca. Por esta razón presentarán unha iniciativa parlamentaria na que lle solicitarán á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade que se resolvan todas estas deficiencias no servizo. A conselleira Tel Vázquez ten que asumir as competencias que son competencias da súa consellería. Para empezar, chamarlle a atención á propia empresa de autobuses, a Monbus, que está a realizar un servizo absolutamente deficiente nesta comarca e, se é o caso, sancionar a esa empresa polos incumprimentos do contrato. A Consellería, en colaboración cos concellos da comarca, ten que poñer todo o empeño para que precisamente ese plan de viaxeiros que a Xunta nos vendeu como a panacea para o transporte público funcione definitivamente e, polo tanto, nos evite de coller os coches particulares, de contribuir a que haxa menos contaminación ambiental e, dende logo, a facilitar unha mobilidade que calquera cidadán galego e expresamente, nomeadamente, da comarca do Barbanza merece.